Ole! Comunícaselle a todos os meus seguidores das miñas redes sociales de Facebook, YouTube, Instagram e TikTok. Tamén se les comunica a todos os clientes e non clientes do Club Verbena e comunícaselles tamén a todos os veciños de Caldas de Reis e alrededores de Caldas de Reis que volve a haber unha nova bailarina. Sí, volve a haber unha nova bailarina no Club Verbena chamada Mireia. Mireia! A escutastes ben? Ja, ja, ja! Esta bailarina Mireia fará os seus bailes neste o viernes 6 de fevereiro de 2026 hasta o domingo 15 de fevereiro de 2026. Repita a fecha. Bailarina Mireia fará os seus bailes, as súas actuacións no Club Verbena, situado en Caldas de Reis, desde o viernes 6 de fevereiro 2026 hasta o domingo 15 de fevereiro de 2026, con os seguintes horarios: 1:30 da madrugada, 3:30 da madrugada e 5:30 da madrugada. Non faltedes, estaremos esperando. Que disfrutedes de unha boa semana, de un bo fin de semana, do ambiente e do espectáculo. E outra sorpresa máis que a min chegoume tamén unha información, aunque eu non levo ese registro, pero chegoume unha información que no Club Verbena vai haber entre 15 e 20 jovencitas formando unha compañía estupenda, cunha amabilidade estupenda. Que máis decir? Solamente hai que pasar polo Club Verbena, mirar o que hai, e para que se mire que neste vídeo non hai engaños. Ole! A que esperades? Vamos, que vos esperan coas portas abertas. Moitísimas grazas a jovencitas do Verbena polo gran ambiente que fan e a amabilidade que transfiren, o sea, que transportan. Moitísimas gracias, jovencitas. E tamén moitísimas gracias os responsables e gerencia do Club Verbena
por contar comigo para fazer este vídeo promocional. Muchísimas gracias a todos y por todo, a todos y a todas por todo. Os espero